coa sociolingüística, co Centro de Documentación Sociolingüística, que nestes anos foi recuperando unha serie de patrimonio e quere poñelo en valor. É evidente que os cambios que se van producindo na propia evolución da sociedade rede, da sociedade que convimos en chamar sociedade da información e o coñecemento, implican novos pasos, novos desafíos, e nesa medida, pois, o Consello quere tamén contribuir a ofrecer algúns, non só ese material que recuperou, que aínda non todo está en acceso libre, porque aínda hai algún que se está digitalizando, senón ver un pouco e cambiar ou fixar estrategias de cara ao futuro. Para iso, nesta xornada, pois, buscouse un conxunto de 4 expertos que agradecemos moito que nos acompañen e que estén con nós esta mañá, para que nos den unha visión. Vamos a intentar facer, como saben, vai haber unha serie de sesións consecutivas que terán unha programación no futuro para, desde esta formulación inicial, desde esta radiografía inicial que vamos tratar de facer hoxe, unha aproximación a algúns aspectos básicos, ir vendo logo cuestións moi concretas de como se está evolucionando e como se están afrontando os desafíos. E, sobre todo, como vai mudando tamén o papel dos arquivos e a importancia que ten a memoria na sociedade actual, nunha sociedade donde convive unha doble e simultánea tendencia á inmediatez e a esa memoria, a ese contexto que consideramos que é básico para saber o que somos, de onde vimos e a onde imos. Sin máis, imos dar paso á primeira intervención, agradecendo moito a todos os intervintes, a todos os que aceptaron participar nesta xornada e a todos ustedes por estar aquí. Moitas gracias.